Ola, que tal? A ver, temos un pequeno problema de son que imos solucionar agora mesmo. A ver, agora creo que si nos escoitamos ben, un momentiño. Creo que nos escoitamos agora. Perfecto. Non sei se estamos con retardo un momentiño. Vale. Agora non sei se nos escoitamos. Vale, escoitámonos ben. Desculpade por estes momentiños de posta a tono, que, bueno, tuvemos unha serie de dificultades neste primeiro directo desde aquí, desde a Illa da Palma. Estamos desde esta tarde seguindo pois en directo a situación deste volcán de Cumbre Vieja que cumpre hoxe 35 días de erupción, 5 domingos, este o quinto, pois que este volcán sigue cunha intensa actividade. Hoxe, ademais, as imaxes son espectaculares, como vos ensinaremos agora mesmo. Agora ao caer a noite, unha das coadas pois de lava que se desbordou pola parte de abaixo do que é o cono principal, estaba pois totalmente tinguido de vermello ese cono. Poderedes velo agora nestas imaxes que vos imos compartir e xa veredes, pois, que espectaculares foron estas imaxes que puidemos ver hoxe e tomar en directo. Estas eran algunhas das imaxes que vemos pois agora desde La Palma. Comentan aquí o chiste do extintor que está detrás e vou vos ensinar tamén o que temos detrás desde o apartamento. Poderedes ver, se abrimos a porta, poderedes ver ali detrás vese bastante en distancia, a verdade é que impresiona máis en realidade, pero o volcán, como vedes aquí, podedes ver, témolo pois prácticamente detrás das nosas costas. Agora pois un penacho imponente, estamos máis ou menos a 3 pico, 4 kilómetros, pois en liña recta do volcán, en esa dirección, pois está esa esplanada da igrexa de Tajulla. Un pouco máis adiante, no empalme de Tajulla, pois xa está ese primeiro corte de estrada donde pois xa non se pode pasar, é unha das zonas pois totalmente cortadas porque un pouco máis aló pois xa está
a lava totalmente arrasando pois un montón de barrios, o coñecido barrio de Todo, que é un dos primeiros que estivo arrasado pola lava e que continúa agora pois cara á laguna, tamén cara outros barrios máis xa cercanos á costa e que, bueno, están sendo golpeados por estas novas acometidas da lava. Un montón de xente tamén, pois, que está visitando a zona, pois, obviamente, despois un gran despregamento de científicos, tamén de forzas e corpos de seguridade, pero tamén, bueno, pois hai unha parte de curiosos e de turistas pois que están achegándose máis nesta fin de semana ao lugar. Agora de noite, pois, ademais, como podedes ver con esta imaxe non que estades vendo detrás, pois é moi sorprendente. A verdade, o bruar do volcán, as explosións que cada 2 por 3 pois prácticamente vese primeiro esa gran expresión e detrás, pois, pola menor velocidade do son, cun segundos de retraso, pois propágase, non, ese ruido. Outra das cousas impactantes tamén que vemos neste primeiro día son as cinzas, poderedes ver, bueno, agora de noite non se distinguen moito, pero a verdade é que toda a contorna, a parte pois que non está tan pechada, que está máis cerca non dos focos de emisión, a verdade é que ten unha capa enorme de cinzas, están un pouco máis despexadas as estradas, non, para permitir pois que se poida transitar, pero, ao contrario, nas zonas pois nas gabias e tamén pois noutras partes xa hai acumulacións importantes pois de 10, 15 centímetros de cinza, non? A verdade pois que basta, abonda con deixar un momento o coche estacionado para que, en caso de 15 minutos, pois xa as cinzas empecen a notarse, non, sobre o capó, sobre os cristais. Outro detalle tamén, un pouco a sensación, non, o chegar, é ese pequeno picor nos ollos desa cinza e tamén esa especie de sequedade, non, que dá, non, esta cinza en suspensión que parece que non se ve, pero que está moi presente por esta parte da illa. Está recomendado polas autoridades que se utilicen gafas protectoras contra o pó e tamén pois mascarillas, se pode ser FFP2 para intentar pois protexerse, non? Vamos ensinar mentras máis imaxes que puidemos gravar neste primeiro día de estancia contra a tarde. Temos aquí algunha máis que poderedes ver. Estas imaxes son da tarde, a ver se nos o deixan ver. E que podemos reproducir. Son sorprendentes, non? Como vedes estas imaxes que estábamos vendo agora tomadas durante a tarde deste domingo no que, bueno, pois xa se vía que ese volcán estaba cunha enorme potencia, non? Como todos os días, o Comité Científico que asesora o Goberno Canario, as autoridades pois que están seguindo esta erupción que, como dicíamos, xa dura 35 días e tamén pois están
pois, rastrexando, non, todos os indicios, todas as pistas que pode dar este volcán para poder, pois, percibir por onde poden ir as coadas, e como tamén se poden evitar os danos materiais. Hoxe, os últimos datos son xa de 852 hectáreas afectadas, 3,31 a máis que o día anterior, un avance pequeno, pero, bueno, a verdade é que a lava sigue percorrendo, moitas veces por lugares polos que xa transitou, son case, pois, 3 kilómetros de distancia, non? A anchura máxima entre os puntos extremos das coadas. O máis duro tamén, pois, que está vivindo a xente, comentaba hoxe, pois, algunha persoa co que puidemos falar, que realmente, pois, eso, o seu mundo desapareceu, non? Barrios enteiros, pois, que se esvaeceron totalmente debaixo de 10, 12 metros de lava, non? Son xa 2.270 edificacións máis ou menos afectadas, 2.143 están xa totalmente destruídas e outras 127 están danadas ou en risco. Tamén, outro dos impactos importantes deste volcán está a ser na agricultura, sobre todo no cultivo do plátano, moi importante na illa. Xa son 260 hectáreas afectadas, case 14 máis que no registro anterior. Destas 260, 145 son de plantacións de plátanos, 53,54 de viñas e 22,89 de aguacates, que tamén é outro cultivo pois que se dá moito nesta zona. Polo demais, a erupción continúa coa mesma explosividade, con ese índice de 2 a 8, o que se conoce como erupción estromboliana, que, bueno, pois alterna, non, fases de expulsión de piroclastos máis potentes, máis esos saltos que víamos antes, non, de rochas incandescentes, e tamén outras fases pois máis efusivas que a lava pois simplemente flúe, non, de forma pois máis tranquila. O fluxo principal agora mesmo está discorrendo polo flanco norte, a parte máis cara arriba da illa, un pouco máis cara á zona do Roque dos Muchachos, máis longe do Teneguía, que foi onde se produciu a erupción do ano 1971, que ten agora pois xa 50 anos, cúmprense este martes. Polo demais, pois iso, a erupción parece que continúa cunha situación máis ou menos estable, non parece que vaya rematar por agora, síguense producindo sismos, por exemplo, non, a distintas alturas, houbo sismos moi intensos, onte, de feito, pois foi un dos máis intensos da serie, case 5 graus de magnitude, e, bueno, pois que parece que por agora esa erupción non ten visos de rematar, ainda que nunca se sabe, non? Hai unha importante incerteza e é complicado, pois, saber dar pistas de canto pode acabar esta erupción. Así que nada, son as agora mesmo estamos ás 21:06 hora Canarias, 22:06 hora galega. Seguiremos contándosvos desde aquí, esperemos que con menos incidencias mañá, porque a verdade é que hoxe tiñamos o directo totalmente preparado e, bueno, pois tivemos que parar sobre a marcha por un chaparrón, un dos primeiros chaparróns que caeu, non, prácticamente neste mes na Palma. E nada, mañán comezaremos a publicar esa serie de reportaxes, entrevistas tamén para contar un pouco máis de preto como se está vivindo esta erupción. Así que nada, moitas grazas por seguirnos, permanecer atentos tanto ás nosas redes como a web de ciencia.gal para seguir de preto pois esta erupción, non, que é a máis importante xa dos últimos séculos por magnitude e por superficie afectada e, desgraciadamente, tamén non por ese impacto humano. Nada máis, moitas grazas e vémonos mañá.